Boas noites. Cúmprense 50 días de folga na recollida do lixo e os vándalos cébanse cos contenedores da cidade. Nas dúas últimas noites, 6 contenedores do lixo foron pasto do lume e motivaron a intervención dos bombeiros. Un dos que tivo consecuencias máis graves foi o que ardeu diante do edificio número 30 da Rúa Conde, que, como poden ver nas imaxes, causou importantes danos na fachada do inmoble. As lapas alcanzaron gran altura e afectaron ata o cuarto andar. Na parte baixa do edificio, unha farmacia e un negocio foron os máis afectados, xa que as fiestras non soportaron a calor e estalaron. A fachada tamén se tinguiu de negro polo intenso fume e algunhas das placas de granito do edificio chegaron a despegarse. Nas vivendas as fiestras tamén foron as que sufriron máis danos, uns danos que se cifran en arredor de 15.000 euros. Ademais, tamén arderon outros 5 contenedores, 3 deles na Ronda das Mercedes, en Fingoi e na Estrada da Granxa. E mentres, o lixo sigue acumulándose nas rúas da cidade, a pesares do cumprimento dos servizos mínimos por parte dos traballadores de Urbaser. Cada vez son máis os veciños que se queixan desta folga e, sobre todo, de que chegara aos 50 días. Ademais de malos cheiros, xa houbo queixas por proliferación de ratas e insectos. Ademais, esta folga está facendo un gran dano ao sector hostaleiro, un dano que, segundo algún empresario, se cifra en arredor dunhas perdas económicas do 30 ao 35% neste mes de xullo. Por iso, a Asociación Provincial deste colectivo está estudando a posibilidade de reclamarlle ao Concello de Lugo os danos e prexuízos polas perdas económicas. Así o anunciaron hoxe durante unha rolda de prensa conxunta da Asociación Provincial de Hostaleiros, a FEL, a Federación de Comercio, a Cámara de Comercio e a Federación Veciñal. En representación desta última, Fernando Rois anunciou que lle propoñerán aos veciños unha varredura popular da cidade. Dende a Federación de Comercio, José María Seijas insistiu nos despidos na hostalería e nos comercios que pode provocar esta folga e aludiu á falta de reacción do goberno local. Estamos en este momento cos barrios con ratas, as basuras. O outro día, en Aquilino Iglesias, víanse os gusanos circulando pola acera. Eu creo que xa está ben. Eu creo que non sei de quen é a culpa, se é da empresa, se é de os traballadores ou é do Concello. O que si sabemos os veciños é que lle pagamos religiosamente os recibos da recollida do lixo ao Concello. E desde logo o Concello é o máximo responsable cara aos veciños do conflito da recollida de basura. Nos iremos máis alá dos comerciantes. Se isto non se soluciona, faremos unha xuntanza de veciños para barrer as calles, para darlles a entender que xa está ben, e que teñen que solucionar o conflito, como sexa, senón que voten a empresa que recolla o Concello o servicio de recollida de basuras, que xa nós, desde a Federación, sempre decimos que privatizar é malo, porque as empresas veñen a ganar diñeiro, non a servir aos lucenses. Vai a significar moitos cierres, vai a significar pérdidas e unha regulación de personal. Eu creo que ningún de nós entramos nas negociacións entre Urbaser e os traballadores. Nós o que sí temos que exigir é ao Concello. E o Concello, bueno, é desilusionante que nos demostrou a capacidade de reacción que ten ante un evento. Menos mal que isto, porque se chega a ser un acto grave, con esta capacidade de reacción, pois morríamos todos no intento, probablemente. Que os mecanismos de negociación fallaron, que chega un momento de que a presión ten que ser máxima para que isto se solvente, pois en 2 días tampouco non se pode retrasar isto moito máis. É que non nos pareceu moi apropiado pois a chantaxe que están sofrindo os veciños de Lugo, pois que son os que estamos pagando as consecuencias de toda esta folga, non? O sea, por iso exiximos que a solución que se adopte inmediata, sea ben a restricción de contrato ou ben a desconvocatoria da huelga, hoxe non é válida unha proposta de servizos mínimos 100%, a proposta ten que ser a solución inmediata do problema.
Moi crítico con esta folga tamén foi hoxe o voceiro municipal do Partido Popular. Jaime Castiñeira cualificounos como aos 50 días de vergoña para os lucenses. Segundo Castiñeira, chegouse a esta situación porque o goberno local se puxo de perfil dende o primeiro momento e non defendeu os intereses dos lucenses porque se sinte atado polos sindicatos e por Urbaser. Podes ir moito máis alá do que está. Unha das persoas feridas que permanecían ingresadas pola colisión múltiple que tivo lugar o sábado na 8 recibiu a alta hospitalaria. As outras dúas persoas que permanecen ingresadas continúan sen cambios no seu estado. No ULA está o ferido máis grave, un galego que se atopa na UCI estable dentro da gravidade. O Ministerio de Fomento tiña previsto abrir de novo o tráfico esta mesma tarde na autovía 8 entre Abadín e Mondoñedo, que permanecía pechado tras a colisión múltiple que tivo lugar o pasado sábado. Segundo fontes do propio Ministerio, o tramo abriríase de novo se as condicións climatolóxicas así o permitían, unha circunstancia moi difícil de cumprir, xa que ao igual que o pasado sábado, a densa néboa foi a protagonista ao longo da xornada. Doutra banda, durante os vindeiros días, seguirán os traballos de instalación de novas medidas de seguridade, como balizas de néboa, sinais de alta reflectancia, paneis informativos e estacións meteorolóxicas adicionais. Todas elas medidas de seguridade que se sumarán ás xa existentes. No que se refire aos feridos, un dos tres que permanecían hospitalizados xa recibiu a alta médica. Trátase dunha muller orixinaria de Asturias que permanecía ingresada no Hospital da Costa de Burela. O outro home que está ingresado no mesmo centro presenta unha evolución favorable. O terceiro ferido, ingresado no ULA, permanece estable dentro da gravidade. O accidente múltiple da A8 tamén estivo presente no pleno celebrado esta mañá na Deputación. Nele aprobouse por unanimidade a declaración institucional proposta polo presidente José Ramón Gómez Besteiro para exixirlle ao Ministerio de Fomento a posta en marcha inmediata de medidas de seguridade na A8. Nesa declaración institucional, a Deputación tamén trasladou o seu máis sentido pésame á familia de Natalia López, a muller que perdeu a vida na colisión. Aínda así, evidenciáronse diferenzas no bipartito, xa que se aprobou unha moción do BNG cos votos a favor do PP e do propio BNG e coa abstención do PSOE para demandar ao Ministerio de Fomento que analiza a seguridade do treito no que ocorreu o sinistro para detectar posibles fallos constructivos ou de trazado, así como a outras eivas. O vicepresidente primeiro da Deputación, Antonio Veiga, considera que hai responsabilidades compartidas do Partido Popular e do Partido Socialista no deseño e posta en marcha desta infraestrutura sen a seguridade suficiente. Despois do trágico accidente que se produxo na A8, na provincia de Lugo, o que queremos é que todos os grupos apoien esa declaración institucional no sentido de decir claramente de que o Ministerio de Fomento se comprometa de forma inmediata a mellorar a señalización e todos aqueles aspectos da seguridade para evitar que se volva a producir un accidente como que tuvemos que vivir o pasado fin de semana. Por tanto, aquí o queremos é que se fan as melloras xa, esas melloras de señalización, tendo en conta que se trata dunha zona moi complicada climatolóxicamente e donde creo que nese sentido o Ministerio de Fomento, despois de 6 meses da súa apertura, tiña que estar convenientemente alertado de que esa zona era unha zona moi perigosa. Por tanto, que poñan as medidas de señalización inmediatas e cantas melloras sexan necesarias, incluso algunhas delas tratándose como se fora casi un porto de montaña. Por tanto, eu creo que aí hai que invertir máis en sinalización e, por tanto, esos tramos deben ser tramos absolutamente seguros. O que buscamos é a seguridade total de todos os veciños, sobre todo dunha autovía que ten un tráfico e un tránsito moi importante que vertebra unha parte do tráfico do noroeste peninsular en España.
carreiras de camareiros, de adultos e de nenos. Isto é o que puideron ver dende as 7 da tarde os lucenses e turistas que se achegaron ata Campo Castelo. Esta peculiar iniciativa enmárcase no programa de actos do Día de Santa Marta, padroa dos hostaleiros, organizado por Lugo Monumental. Este ano a carreira contou con novidades, precisamente esa edición para os máis pequenos e un recoñecemento á histórica hostaleira Amparo Yáñez do restaurante Campos. O programa de actos de Santa Marta, ademais destas carreiras de camareiros, tamén trouxe un milagre, o milagre de San Vicente. 13 anos despois, da fonte da Praza do Campo volveu a manar viño. É unha celebración moi chamativa que se celebrara por última vez no 2001, organizada tamén por Lugo Monumental. Grazas á colaboración coa adega Val de Quiroga, turistas e lucenses puideron desfrutar do viño que manaba da fonte. Ademais, recolléronse doazóns para colaborar no financiamento da reparación desta simbólica fonte que reproduce a imaxe de San Vicente. Os empresarios do casco histórico queren promocionar así a cidade e agardan que esta iniciativa se poida seguir repetindo. Pues como veis estamos repitiendo el famoso milagro de San Vicente en que Manó vino la fuente, que después de 13 años vuelve a Lugo, de la mano de Val de Quiroga sobre todo, que es el que ha hecho posible todo esto, y bueno, Lugo Monumental algo ha tenido que ver y que por fin se ha podido realizar, que llevamos muchos años, mucho tiempo intentando repetir esto y bueno, creo que es patente que bueno, que la cosa es bonita y es buena para Lugo. Es una cosa que la gente hablaba mucho de este tema desde hace años, los guías turísticos hablan de este tema, los turistas preguntaban incluso, y bueno, es una tradición muy bonita que esperamos que a partir de ahora no tarde otros 13 años en volver y que se pueda repetir. Despois de que o Partido Popular anunciara que deixa a Comisión do San Froilán, o edil de Cultura e Turismo Carmen Basadre lamentou a politización que sofren as patronais. Tamén dixo que nesa comisión non se ningunea a ninguén, tal e como criticaron os populares. Despois de ver o que saliu que vi na prensa de que o PP deixaba a comisión de festas porque se sentían ninguneados, non sei, eu creo que aquí non se ningunea nunca a nadie, senón que existe o respeto mutuo que ten que haber. Eu creo que a veces hai persoas que se queren máis listas, que teñen alguna prepotencia, teñen moito orgullo, non sei, ou saben todo. Entonces, bueno, pues os demais debemos de ser simplemente artistas, ¿no? Entonces, bueno, pues ese é un problema que é da forma de entendelo. E dicen, aclaración das contas anónimas. Oiga, anónimo é meterlle algo por debaixo da porta, pero non é anónimo que a funcionaria, a xefa de servicio de cultura lle lo lleve personalmente. Eso non é un anónimo, Simplemente lles levou ese escrito personalmente ela, eso non é un anónimo. Entonces, bueno, eu creo que simplemente son disculpas, pero, bueno, eu creo que o das festas é algo que xa é habitual, polo menos o das festas de San Froilán, que sempre se politicen en exceso, e a verdade eu creo que tampouco non é bon, porque ao fin e ao cabo son as festas patronais de todos os lucenses e eu creo que máis que eso debemos de aportar máis que enredar con moitas cousas, non? Carmen Basadre tamén fixo un balance das diferentes iniciativas de concienciación e información que leva a cabo o Servizo Municipal de Prevención da Drogodependencia. A edil amosou a súa satisfacción pola cada vez maior implicación dos colexios e das familias que teñen nenos de entre 3 e 6 anos. Se ben botou en falta que non sexa tan grande esa implicación entre as familias que teñen nenos en idade adolescente. Foi unha satisfacción porque este ano en estas charlas participaron moitos pais que todavía teñen os nenos en unhas edades de 3 a 6 anos. É dicir que a sensibilización por parte de pais e nais pois se está ampliando e os pais e as nais queren saber o máis pronto posible xa como tratar cos seus fillos e fillas. E logo unha das cousas que lles preocupan nesa atención personalizada que tamén se lles deu aos pais foi de cando deberían empezar a salir de noite, de cando deberían de deixarlles aos seus fillos salir pola noite
e como detectar se consumen algún tipo de drogas. Bueno, pois esa foi tamén unhas das inquedanzas máis importantes que fixeron os pais e as nais en esa atención personalizada. O Club Deportivo Lugo continúa cos adestramentos de pretemporada para chegar na mellor forma posible ao comezo da Liga. Unha segunda división que este ano conta con equipos ilustres que non asustan a Víctor Marco. O xogador di que o que conta son os resultados e non o nome dos equipos. Siempre hay equipos con mucho nombre, luego la temporada es larga y pueden pasar muchas cosas, ¿no? Nosotros vamos a ir con nuestra misma filosofía de ir partido a partido y centrarnos mucho en el inicio de competición, que es muy importante, como todos los años venimos haciéndolo, y a partir de ahí pues ya se verá, ¿no? Sí que es verdad que, como bien dice, pues hay equipos que se meten en la liga ahora mismo que por nombre y entidad pues son equipos muy fuertes, como equipos que no ascendieron del año pasado también, o equipos que han ascendido, ¿no? de más abajo, que yo creo que va a ser una competición muy atractiva, la segunda división, y se va a ver muy buen fútbol. Nosotros en ese sentido lo tenemos claro, ¿no? Se va a trabajar en esa línea y de ahí no nos vamos a salir, y hay que ser realista, saber dónde venimos y dónde estamos, ¿no? Y hay que intentar mantener la categoría sí o sí, ¿no? Es duro como todos los años, ¿no? Todos los años los inicios son complicados, son duros. Nosotros solemos reaccionar bastante bien en los inicios y bueno, esperemos llegar a buen tono y en buena disposición para afrontar los partidos que vengan con la máxima competitividad. O Durán Maquinaria Ensino xa sabe quen será o seu primeiro rival da temporada. As lucenses debutan o 25 de outubro en Ourense ante o Pabellón. O Durán Maquinaria Ensino coñeceu esta mañá o seu primeiro rival da temporada 2014-2015. Será o Pabellón Ourense, equipo que visitarán o 25 de outubro na cidade das Burgas. O debut na casa para as ensinistas será na segunda xornada o 1 de novembro, cun novo derbi galego, xa que nesa ocasión visitará o Pazo o Celta Selmark. O igual que noutras temporadas, as lucenses quedaron encadradas dentro do Grupo A, o igual que o resto de conxuntos galegos. Nesta ocasión, a principal novidade é a inclusión de dous equipos vascos. O Araski e o Ibaizábal participarán no Grupo A en toques do Alcázares e o Universitario Ferrol, que a vindeira temporada xogarán na Liga Feminina 1. Ademais, este Grupo A estará composto por 12 conxuntos e a Liga regular rematará o 11 de abril. Despedímonos coas imaxes do Milagre de San Vicente, pero lembren que a información continúa como sempre no xornal El Progreso e no portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá.